Boas, son Víctor Nieves, gestor cultural e curador. E quería contarvos que na cooperativa CTH levan un tempiño xa a traballar na segunda edición do Festival Feminista de Arte Urbano de las Fest. Como sabedes, a visibilidade das mulleres no mundo da arte, aínda a día de hoxe, está moi por debaixo da presenza que teñen os homes. Isto é paradóxico porque, tanto nas escolas de arte como na Facultade de Belas Artes, só por citar algunhas institucións educativas do noso país, a maioría das que se gradúan cada ano nos últimos anos son mulleres e iso non ten un reflexo no mundo real ou laboral. A arte é unha arma poderosísima desde o posmodernismo para a transformación social. Por iso, iniciativas como esta son moi importantes. Ademais, neste momento que estamos a viver, sen o apoio colectivo, moitos proxectos non poden sair adiante. Así que pídovos que colaboredes, que colabores con esta iniciativa. Hai unha campaña de mecenado en goteo. Por tanto, se podes, apoia co que podas e, se non podes, polo menos partilla este vídeo ou calquera dos outros posts que teñen nas redes de CTH Cooperativa Cultural. Píntame o de las Fest.